E hoxe foi un día moi especial para unha veciña de Ribeira, María Fernanda Cores, que ante a súa xubilación tras traballar durante 50 anos na floristería Amigo, recibiu unha homenaxe por parte de clientas, amigas e familia. 50 anos á fronte da floristería Amigo en Santa Uxía, confeccionando ramos e coidando flores toda unha vida ofrecendo o mellor ás súas clientas, ramos confeccionados con cariño para cada ocasión. Unha dedicación que agora recibe recompensas como a sorpresa que hoxe recibiu María Fernanda Cores. Encargáronlle un ramo para entregar no Club Náutico de Ribeira e a agraciada era ela. Alí agardaban a clientas, familiares e amigas para homenaxeala na súa xubilación. Emocionada agradeceu o xesto. Pois para mí é unha sorpresa total, non tiña nin idea. Pois son clientas, amigas, compañeira de traballo, en fin, que non tiña nin idea de nada, foi unha sorpresa das máis grandes. Me emocioné, lloré, bueno, estoy nerviosísima. Yo venía a entregar un ramo para unha comida e me encontré con esta sorpresa tan grande. Medio século traballando cunha das creacións máis fermosas que nos dá a natureza, as flores. En todos estes anos notou os cambios na forma de traballar. Agora todo é máis sinxelo. Muchísimo. Mucho. Antes era más manual, más tal, y ahora pues ya es más sofisticada la cosa, no es ni la mitad de trabajo que había antes. O seu era paixón, como a súa irmá afirmou, amou a flor. Pues sí, la verdad la cogí con muchísimo cariño. Cuando mi hermana dejó, la cogí yo y para mí fue mi vida toda en ese momento. Pero en todos os traballos hai satisfaccións e disgustos, pero co tempo aún vanlle quedando só as satisfaccións. E con pena deixa a floristería para desfrutar dunha ben merecida xubilación. Pues sí, tengo ese aquí, un bollito aquí, que no me deja, bueno, tengo que mentalizarme mucho porque me metí de lleno en ella, entregué mi vida totalmente a la floristería y bueno, ahora me va a costar un poquito, pero bueno. Agora aproveitará para facer algún viaxe e mesmo desfrutar desta experiencia coa súa compañeira de traballo. Voy a aprovechar, seguramente iré en enero así a Miami y tenemos ahí mi compañera de trabajo de toda la vida y yo, hay un que se llama Juana, estuvo toda la vida conmigo y vamos a ir a hacer un crucero, seguramente allá para el año que viene. María Fernanda non quiso deixar pasar esta oportunidade para agradecer ás clientas a confianza que nela depositaron durante tantos anos. Pues que le tengo muchísimo que agradecer, que las quiero un montón, que todo lo que fui se lo di a ellas, creo que con ellas siempre me porté muy bien y creo que fui una buena persona para todas mis clientas. Ellas ahora lo dirán y yo creo que sí. Afirma que nesta nova etapa da vida aproveitará para pasar tempo cos seus 6 netos e 4 fillas, dedicándolle os momentos que antes ocupaba entre rosas e orquídeas.